Ya te hemos trasladado a todas las partes a vontade de que tenga a Xunta de Galicia para estar na solución. A Xunta de Galicia vai a acompañar o plan industrial de Liberty para poder darlle viabilidade. Por lo tanto, ya te hemos trasladado a Liberty que pode contar coa colaboración da Administración dende o punto de vista administrativo, dende o punto de vista tamén de acompañar os investimentos vinculados a ese plan industrial e, ao mesmo tempo, esa necesidade de que Liberty concrete ese plan industrial que lle dé viabilidade á planta e, ao mesmo tempo, que o goberno acompañe con ese marco, con ese precio eléctrico competitivo que, insisto, vai a precisar de investimentos concrecións dende o punto de vista transitorio, mentres os investimentos en renovables non surten efecto.